Boa tarde a todas e todos e moitas grazas pola vosa presenza e a Real Academia, as coordinadoras, por convidarme a seguir celebrando a Luisa Villalta. Vou poñer unha presentación que non ten máis pretensión que descansedes un pouquiño de min e botedes aí os ollos un pouco para seguir a Luisa. O primeiro compromiso de Luisa Villalta foi con ela mesma. Manterse en cada produción da vida dentro dos lindes da coherencia. Aínda que andoia cambiando de leira, sempre se notaba a man da sachadora, mellor, da topógrafa. As metáforas con Luisa fanse urbanas e beben da técnica que se apoia na reflexión lúcida, na índole intelectual e na lectura aguda de todos os aspectos que afectan a cultura contemporánea. Velaquí as ferramentas principais que carreta sempre canda ela. Pensar a lóxica do capitalismo ser odio, a situación da identidade galega dentro desa lóxica, o feminismo e a boa literatura. Seguro que se falou onte, probablemente falarase aínda nas horas que quedan, do compromiso cívico de Luisa, de todas as asociacións das que formou parte, da militancia nacionalista, de todas as manifestacións ás que asistiu ou da colaboración con todo tipo de proxectos nos que cría. Isto impregna a obra, porque os sucos que rexistra o extraliterario ás veces tamén se converten en propiedades que permiten que os obxectos artísticos existan. Atravesemos a cancela do campo de senso da vida para introducirnos no eido narrativo. Durante anos, tras o pasamento, pareceu que tiña terra menos fértil en comparación coa da lírica, do ensaio e do teatro. Coido que non é xusto. En primeiro lugar, porque completa a perfección a interpretación dos textos que pertencen a outros xéneros. Se agora se está a falar tanto da poesía expandida, no caso de Luisa, como no de tantas outras autorías, pero aquí vese de maneira nidia, habería que falar de produción expandida. Mesmo en varias linguas, non só polo labor como traductora, senón tamén pola proximidade ao sistema literario portugués. A lectura de cada un dos seus textos acende unha luz nos outros. Cada rexistro forma unha inscripción necesaria para que o ámbito que constitúe a obra de Luisa Villalta sexa. O segundo argumento para poñer en valor o labor narrativo, como veremos, ten a ver co feito de que se insire con algunhas propostas ben orixinais nunha das correntes máis innovadoras de finais do século XX e principios do XXI, a corrente experimental e posmoderna. En terceiro lugar, porque comeza a publicar narrativa dende os inicios da súa traxectoria, xa que o primeiro libro de relatos ve a luz en 1991, o que demostra a querenza polo xénero. E por último, porque en vida si era considerada unha narradora a ter en conta. De feito, a irrupción das novelas tivo acollida nos medios da época, como no suplemento cultural Revista das Letras, Artes e Ciencias del Correo Gallego, ou en Tempos Novos. Por iso se inclúe tamén nas antoloxías narradoras do ano 2000, por unha banda, na que Teresa Cuíñas e Iria Sobrino presentaban as voces femininas que estaban chamadas a, e cito, inaugurar un espacio casi inédito nas nosas letras, a narrativa de muller. Por outro, tamén aparece en Materia Prima, outra antoloxía de relatos que escolman Armando Requeixo e Ramón Nicolás, na que participan, independentemente do xénero que aparece nos documentos oficiais, autorías relevantes da época. A parte da contribución a estes libros cunha intención panorámica, colabora con outras moitas publicacións de carácter colectivo. No levantamento do sistema literario, sabíase a finais do século pasado que eran fundamentais os proxectos que apoiasen a edición ou que reivindicasen dun xeito ou doutro a vitalidade da lingua e da cultura. E Luisa sempre estivo aí, ás veces con textos que se ven que están feitos a medida do que se solicita, o que non lle resta mérito ningún. Participa na recompilación de relatos, a que se refería antes Fina, que realizan o BNG, co título Novo do Trinque, a Mesa pola Normalización Lingüística, da que era socia, en longa lingua Contos da Mesa, o Diario Cultural da Radio Galega, na radio 56 historias no ar, coa librería Cartabón tamén colabora con mini relatos, e tamén cede contos para publicacións periódicas como Madrigal ou a Revista das Letras. Botábase en falta que ao longo deste ano non saíse unha escolma dos relatos incluídos en obras colectivas, os que ás veces non era fácil acceder,
Do mesmo xeito que viu a luz en Galaxia un volume que recollía os libros independentes, os asinados só por ela, baixo o título Luisa Villalta, Narrativa Reunida, 1991-2001, que agrupaba Silencio ensaiamos, despois aparecerán na pantalla, Teoría de xogos e As chaves do tempo. Mais estes días está a chegar ás librerías unha recompilación que realiza Daniel Chapela, tamén para Galaxia, baixo o título Luisa Villalta, Narrativa Inédita e Dispersa. Que temos aí, ainda non tiven a ocasión de botarlle así un ollo. Mais volvamos ao compromiso de Luisa. Alén dun compromiso moi consciente co sistema literario, con organizacións políticas, con asociacións e empresas que traballaban a favor da cultura galega, así como con editoriais amigas como Lai o Vento, os relatos apostan tamén por temática social moi vencellada ás preocupacións da autora. Non me estenderei no que está recollido noutros lugares, mas compre citar que os textos que acubillaron obras colectivas achéganse con rigor e clarividencia de taquímetro asuntos concretos como o desastre do Prestige, co relato A idade das preguntas, a recuperación da memoria histórica sobre a represión na Guerra Civil e na posguerra, co relato Máis alá das raíces, ou os prexuízos e usos lingüísticos en Coa lingua de fora. Mais a precisión de mira telescópica proxectábase por riba das urxencias concretas para encadralas en dúas cuestións basilares que tamén estarán presentes nas obras individuais. O devir da identidade galega e o devir das sociedades mergulladas no capitalismo serodio, nun período, o dela, no que se populariza o termo globalización. Mesmo podemos reagrupalo nun único tema, xa que se adoitaban concretar no mesmo texto nunha relación causa-efecto ou máis ben de continxencias coincidentes que non se sabía como irían confluir. Isto é, o devir da identidade galega no marco do capitalismo serodio. Luisa Villalta sabía que esa concepción arcádica de sociedade rural preindustrial non se axustaba exactamente á realidade galega de finais do XX, que o presente nos botaba na cara novos retos ante os que non conviña mirar cara ao outro lado. Tampouco cara atrás, se non era para coller o pulso atemporal que dan as alegorías para chaiar o terreo do futuro. Porque o espírito crítico de Luisa Villalta non lle permitiu ser inxenua, pero sí moderadamente esperanzada ou disciplinadamente consecuente, como anuncian moitos finais dos textos. Este era o texto que te refería ao final. Marca o punto de fuga nalgún dos títulos dos relatos. En Desperta do teu sono, pon no centro un protagonista que só atopa saída ao círculo da rutina no soño cando volve conectar cos, e cito, antepasados para copiar en do vivido unha nova páxina no libro do destino. O soño, que está moi presente na obra de Luisa, volve estar presente no conto A nación das últimas cousas, que é o que figura aí na pantalla. Tamén o personaxe principal ve como muda o mundo ao despertar. No lugar da librería onde coñecera a muller que amaba, había unha sucursal de banco, porque gañaran os destrutores de soños, os negros aos que te referías, o neoliberalismo económico. Só lle quedaba pensar en elaborar este perfume para que perdure en min a esperanza do que aínda ten que acontecer. Non é exactamente o final deste relato, despois hai outro, anaquiño xa falaremos disto, porque a Luisa gustaballe moito mesturar voces narrativas, que gose distintas voces narrativas. Entón, cando acaba o relato este protagonista, hai outra voz en primeira persoa, de plural neste caso, que dende un nós reflexiona sobre o que este personaxe contou. Esta preocupación toma forma máis complexa nas novelas. Comecemos pola última. En As chaves do tempo, publicada en 2001, As chaves do tempo, publicada en 2001, é unha novela curta que sitúa o groso da diéxese na Idade Media, concretamente no momento en que Galiza perde fronte ao poder castelán. Acolle o ton dos contos populares e a temática da materia de Bretaña para narrar unha historia de traizón entre irmáns. Un monarca galego, Artur, determina coa axuda de Merlín cal dos fillos herdará o reino. Merlín, botando man do pragmatismo un tanto insensato no que afondaría Begoña Camaño anos despois en Morgana en Esmelle, aconsella que faga unha chave de ouro e outra de ferro para repartir o chou entre os fillos, Pedro e Afonso. Quen teña a chave de ouro será o rei xusto. Mais o engano sempre alimenta a confusión e a cobiza. Ninguén sabe que chave ten,
pero Afonso, o máis ambicioso, coida que a del debe ser a boa. A Pedro só lle queda fuxir e vivir camuflado entre o pobo, mentras ve como o irmán tamén é traizoado e o poder real rematan mans foráneas, en mans castelás. Será de novo Merlín, que cun sortilexio temporal o sitúa na época contemporánea, quen lle lembra a necesidade de insistir na encomenda mesiánica, porque a xente cansa aínda espera. Na lección moral, do final, un novo feitizo. A voz narradora diríxese a quen lé para entregarlle o ouro da chave feita coas palabras. Aí, e cito, onde habitades os leitores, para que por fin sexades quen de abrir o futuro o reino que un día perdemos. Un mensaxe clara. Este naquiño que figura aquí non é exatamente o final, tampouco é a páxina previa, o que lín onde estaba o narradora se dirixe directamente aos leitores, e aí fala Merlín, non? Pero Merlín, cando fala con este irmán desafortunado que chega ao século XX, bueno, creo que nas súas declaracións vese tamén bastante o que era Luisa Villalta, non? Cando fala das máquinas que fabrican, outro ser humano morre, ninguén se abre a fame, nalgures se abren a fame 3 bocas por cada unha que consegue encher co dobre da comida que necesita. Bueno, en fin, despois fala tamén dos bancos, de novo, aparecen moitos bancos na súa obra, e tamén fala ao final do idioma. Ten un sentido metafórico, o reino nun idioma que anda a non comprenderse a sí mesmo, pero tamén é unha chiscadela clara a lingua galega. Se na novela anterior se recorría a parábola, asentada na recreación histórica da tradición literaria, en Teoría de xogos, de 1997, que é previa a esta das chaves do tempo, prefírese xa desde o inicio unha ancoraxe urbana de finais do século XX. Deterémonos nos recursos e as fontes máis adiante para centrarnos agora no argumento. Unha narradora interna conta que lle sucede cando entra a traballar nunha empresa de electricidade situada na Coruña, aínda que non se chega a concretar o nome da cidade na obra, sabemos que é a Coruña, a comezos dos anos 80. Cando a protagonista empeza a definir as relacións xa ora complicadas cos compañeiros, principalmente con Catro, ten que introducir unha nova variante no xogo. A empresa vende parte das accións e sofre unha reestruturación, a fusión, sempre se chama así, que aparece recorrentemente coa reverencia abstracta que se agocha detrás das palabras ampulosas. O resultado pasa polos despidos e cambios de postos no cadro de persoal, supeditados ás decisións dun xefe vido de Madrid. Do mesmo xeito que non se nomea a cidade, non se nomea a empresa, pero todas as inferencias apuntan a Fenosa, que xusto no ano 83 se fusiona con Unión Eléctrica Madrileña, para dar Unión Fenosa. Por outra banda, como curiosidade, en 1997, ano da publicación da novela, inicianse os litixios polo edificio que Fenosa tiña na rúa Fernando Macías. E ben sabemos que Luisa Villalta plasmaba tamén nos libros de ficción, mesmo nos poemarios como en concreto o Papagaio, a preocupación por como se especulaba coa ocupación dos espazos. Foi pioneira en moitísimas cousas, foi un adiantado o seu tempo nesta tamén. Por como se xestionaba a distribución da poboación dentro da cidade. En calquera caso, casualidades á parte, coido que a cuestión non era sinalar unha empresa determinada, mesmo unha cunha traxectoria tan peculiar na claridade coa que reflite a historia do século pasado. Penso que para a autora o fundamental era apuntar cara as prácticas depredadoras do capitalismo salvaxe e como estas quebraban a solidaridade entre os peóns do xogo cando, e cito, desde arriba movíannos como pezas nun tabueiro. Aí aparecen extraídas algunhas citas así un pouco chou, non, do libro, onde se ve repetidamente a palabra xogo. Despois falaremos de onde ven esa teoría de xogos, pero tamén, bueno, a consciencia dunha narradora, dunha personaxe que se vai decatando, porque unha personaxe moi analítica, de como están xogando con ela, non? É unha crítica tamén ás dinámicas económicas empresariais. Compromiso, pois, social e identitario, vista en perspectiva larga de medidor láser. En este terreo amplo tiña que entrar o feminismo. Verase na elección das voces narrativas, femininas nas dúas novelas, en algúns dos relatos, mesmo cando se trata dunha narración omnisciente. Pero tamén se percibe nas tramas e nas propiedades das personaxes. Se a subordinación nas grandes empresas pode ser especialmente asoballadora, máis aínda o é cando se trata dunha empregada, isto é, dunha muller.
a protagonista de Teoría de Xogos ve como é utilizada por un dos compañeiros que obriga a guardar silencio sobre a relación amorosa que mantiñan, coa excusa de protexela de cara á empresa. Pero ao pouco sabe que simultaneamente se vía con outra compañeira e que chegaran fotos comprometedoras á dirección. Tamén aquí unha adiantada, non? Por esa época ainda non había moitas fotos comprometedoras, agora parece que chegan máis. O resultado é que dúas mulleres, despois dunha travesía de medo e humillación, deixan de traballar na empresa, mentras que el ascende postos en Madrid. E cito este un apartadiño. En cousa de ano e medio, despois da fusión, a empresa sobraronlle traballadores. Comezou entón a enxurrada de xubilacións e excedencias. Primaron ceses voluntarios como o meu e o de Cristina, a outra muller implicada. A ela pouco a vimos pola sección a partir do día en que pediu a baixa. Unha baixa que se fixo máis e máis longa por mor dunha depresión ou algo así me contaron. Eu non estaba para entrar en detalles. Pode parecer que este compromiso resulte pouco compatible coa experimentación técnica da narrativa posmoderna, mas é só iso, unha apariencia. Todo movimento cultural inclúe o trazo do compromiso co tempo no que emerxe, entendido en senso amplo. A filosofía que se move na órbita do posmodernismo xorde como reflexión fronte aos perigos dos posicionamentos autoritarios propios da primeira metade do século XX, independentemente de que logo fose usada para xustificar outros perigos. No caso da literatura posmoderna galega, o campo de senso no que aparecen as obras relaciónase con outros campos de senso, entre eles o do propio sistema literario, que ten como unha das súas propiedades a consciencia da condición minorizada. Non é casual, pois, que a preocupación pola identidade na era dos mass media, por usar a terminoloxía da época, e do consumismo salvaxe, grave as tramas deste tipo de narracións, como non extraña a asunción dos trazos discursivos que poñen en dúbida a compactidade das hexemonías, xa que se converten en ferramentas útiles para avalar o que habitualmente ficaba nas marches. Así é como esta mestura de compromiso vanguarda posmoderna aparece en algunhas obras dos anos 80 e 90 de Suso de Toro, Margarita Ledo, Xurxo Borrazás, Xelis de Toro, Xavier López ou Antón Reixa, entre outros. Porque ao final, como se é sitio distinto cando o que se publicita é uniforme e a coroza xa non é viable? A interrogante é a que vertebra os fíos argumentais. Alén do contido, as propiedades que caracterizan a narrativa posmoderna teñen que ver coa codificación formal, coa escolla das técnicas discursivas. Así, a autora bota man dos trazos que describen autorías como Yad Hassan, Linda Hudson ou Brian Mahal, como representativos deste tipo de literatura. Un deles é o fragmentarismo, que no caso de Luisa Villalta se vencella principalmente coa visión parcial que ofrecen puntos de vista e voces narradoras que refugan a omnisciencia. Prefírense, pois, as voces narrativas internas que relativizan a veracidade do que se conta, xa que se asume a subxetividade de quen ve e relata, e tamén a polifonía como forma de dinamitar as versións unívocas, porque mesmo os dogmas serían iso, versións. De aí que aparece o diálogo, o estilo indirecto libre ou o monólogo interior. Mas non se conforma só con delegar a narración, senón que busca sorprender coa elección da perspectiva. Así, no relato Lúa, que é o primeiro texto que aparece aí, un anaquiño, do relato, a medida que avanzamos na lectura, decatámonos de que o punto de vista da narración, que non a voz, é o dunha cadela que consegue transmitir de maneira efectiva e coherente como transcorre a vida anódina do dono. Algo semellante sucede no texto Unha noite na fin do verán, incluído en Silencio ensaiamos, que son os outros dous textos superiores, non, que están na marxe dereita. Desde unha primeira persoa, que non sabemos a quen atribuir, relátasenos un suicidio. Non é ata o final cando caemos na conta de que a voz pertence a unha árbore. Mesmo cando se escolle unha perspectiva humana, busca soverter a convención. Unhas veces a narración corre a cargo de personaxes escritores que falan do oficio, como sucede en varios relatos de Silencio ensaiamos, nunha chiscadela a autorreferencialidade e a metaficción. Está aí. En ocasións, mesmo se refiren ás características especiais dun oficio no que as fronteiras entre realidade e ficción se fan particularmente complicadas,
mentras advirte da imposibilidade de achegarse a ningunha certeza. Ese é xustamente o comezo, o texto que aparece aí na banda inferior, do primeiro relato de Silencio ensaiamos, onde un escritor, as primeiras liñas, xa asume que non o van crer, que non é posible contar a verdade, que todo o que conte vai parecer inverosímil. E máis fala de que iso é propio deses tempos. Outras veces as voces pertencen a mulleres, o que en ocasións, como sucede en As chaves do tempo, pon de relevo os prexuízos lectores que sempre asocian unha voz omnisciente cun narrador masculino. Por iso, a narradora encárgase de manifestar a súa condición de muller e, consecuentemente, de marchinada. E leo, primeiro fala en primeira persoa e despois pasa unha modalidade de terceira omnisciente. Silencio me chaman, porque neste tempo en que vivo non se me escoita. Mentras as miñas compañeiras pasan todo o día no castelo ocupada en millentas obrigacións relacionadas co estudo de inutilidades e tamén coas sangueiras do viver diario, eu querería contar cousas que os meus ollos ven, os meus sentidos senten e a miña memoria lembra. Incluso cando temos claro, como sucede en teoría de xogos, que a narradora é unha muller, procura contravir o esperado, tanto no que se refire ao punto de vista como ás características das personaxes femininas. A narradora homodiexética presenta a trama desde a distancia temporal e emotiva coa que se revisan os feitos do pasado. Presenta a sucesión de acontecementos como un obxecto autónomo que tenta analizar para comprender nunha sorte de desdobramento entre a participación directa, isto é, o feito que existiu, e a observación, a mediación co feito para poder coñecer ese outro feito. A personaxe principal da novela emerxe coa vocación especulativa e racional como propiedade máis destacable, o que contrastaría co lugar común que asocia os obxectos ficcionais femininos cunha sorte de salvaxismo pasional ou cunha intuición innata asociada á lóxica e á cavilación. Ou cunha intuición afastada da lóxica e da cavilación. Outros trazos da literatura posmoderna son a parodia, a carnavalización e a metaliteratura. Non sempre se dan de maneira conxunta, mas no caso de Luisa, a falta de máis espacio para esmiuzar estes riscos podémolo entender así. Os personaxes que escriben, supostamente, o relato que estamos a ler, as revisións das cantigas medievais, como aparece no relato O monxe e o paraíso, ou a materia de Bretaña, como viamos, axudan a diluir as fronteiras entre realidade e ficción, aínda que sexa dentro do universo ficticio da novela. Aí aparecen tamén na marxe máis que está situada á dereita, como Merlín é consciente da súa condición de personaxe de ficción e, ademais, transmite esa consciencia aos outros personaxes, pero iso non implica que non sexan tan reais, que o que normalmente asociamos coa realidade extraliteraria. Do mesmo xeito, disólvense as fronteiras entre o verosímil e o grotesco, como sucede na conversa que se produce no relato que se titula Diálogo filosófico entre o cigarro e o fume, ou da existencia. Realmente aí aparece un diálogo entre un cigarro e o fume dese cigarro. Os límites entre soño e vixilia, como xa se comentou, ou os marcos temporais que move Merlín en As chaves do tempo, que nun chiscar de dedos os personaxes medievais sitúanse nunha cidade de finais do século pasado. Como do que se trata é de cuestionar a veracidade dos relatos únicos, o lóxico é que se refuguen tamén os xustillos estreitos dos xéneros literarios. Por aí podería entenderse a dispersión do pensamento e arte de Luisa en textos de todo tipo para conformar esa obra expandida. Mas se nos tinguimos as narracións, a tendencia desacralizadora tería a ver coa escolla de novelas curtas e de tramas pouco canónicas nas que a progresión argumental non é usual. Vese ben nun dos relatos, concretamente no que se titula Nada de nada. O título avanza o argumento, ou antiargumento, posto que o protagonista, e cito, nunca lle pasaba nada, non merece sequera unhas liñas, moito menos un relato enteiro. Precisamente esa negación do deber do personaxe, alén das lecturas alegóricas, pon en corentena unha das trabas da narración, isto é, que conte unha historia. As brincadeiras coas características fundamentais que sinala a narratoloxía relaciónase co talante lúdico,
outra das máximas posmodernas. Vese ben no título da novela Teoría de xogos, onde se reivindica, dun lado, a interferencia do azar, do aleatorio, mais do outro, a necesidade de coñecer as regras para as regras antes de que alguén bote os dados. E aquí compre botar man de outros dous trazos da literatura posmoderna, a pluridiscursividade e a hibridación. Luisa Villalta era intelectual total. A condición de polígrafa vese tamén no aproveitamento de diferentes fontes e formas artísticas ou teóricas en textos de natureza moi diversa. Viámolo nas Chaves do Tempo e tamén na primeira novela, Teoría de xogos. Dun lado, esta novela, Teoría de xogos, dialoga cos afinidades selectivas de Goethe, tal e como sinala Carlos Bernárdez. Doutro, como indica as claras o título, coa teoría de xogos a que lle deron corpo desde as matemáticas Johann von Neumann ou Forbes Nash, aínda que había precedentes menos elaborados. E despois, esta teoría de xogos foi aplicada ás ciencias sociais e humanísticas, en diferentes eidos como a filosofía, política, economía, administración de empresas, socioloxía, psicoloxía, entre outras disciplinas, entre elas tamén a militar e a policial, e a música tamén, non se aplicaba. Desde logo, constitúe unha ferramenta óptima para que a protagonista da novela poida analizar desde a distancia os movementos que realizaron os compañeiros, sobre todo cando se xogaban os postos de traballo tras a fusión da empresa. A originalidade é que quen observa non é alguén extraño ao xogo, xa que coñece as regras e pode mover as pezas. Neste caso, é a xogadora, a narradora, a que se vai decatando pouco a pouco de que a meteron sen que ninguén lle preguntase se quería nun xogo perverso. En definitiva, aínda que o brinquedo pode ser cousa seria, como o compromiso, na xeira da desacralización posmoderna só poden ser abeirados con humor para que sexan efectivos. E Luisa Villalta, como fará tamén no resto das producións artísticas e intelectuais, bota man na narrativa dos mecanismos máis orixinais e vanguardistas para que o cálculo da ficción teña rigor de nivel óptico. Só cos instrumentos propios dun período se pode fedellar nese tempo. Compromiso e innovación son, pois, propiedades que comparten todos os obxectos, as novelas e os relatos que forman parte do ámbito narrativo de Luisa Villalta. Mais habería que engadir dúas máis que acrecentan a orixinalidade do campo de senso e o distinguen doutros campos formados polas obras doutras autorías coetáneas e posmodernas. Serían a propiedade da vocación especulativa, a reflexión, aparece sempre na obra de Luisa Villalta, non? E, en relación co anterior, a propiedade que ten a ver coa emerxencia de personaxes femininas racionais, intelixentes e analíticas. Todas elas conforman a orografía da narrativa de Luisa, sen dúbida importante para completar o mapa da súa obra expandida. Mas mesmo se nos cinximos só a este ámbito, atopamos que un lugar no que paga a pena facer parada. Moitas grazas.